Coa finalidade de dinamizar o comercio local e incentivar o sector da artesanía, organizouse un mercado de Nadal na Praza España. Unha gran carpa acollía 13 postos que representaban o comercio local e o sector da artesanía, actividades infantís, obradoiros e animación musical. Esta primeira edición da Feira de Nadal, Mercado do Comercio Local e Artesanía, na que colaboraba activamente a Asociación de Empresarios e Comerciantes do Xeoparque Montañas do Courel, estaba organizada polo Concello de Quiroga e cofinanciada polo Centro de Artesanía e Deseño da Vicepresidencia da Deputación de Lugo, área que achegaba 5.000 euros. Por este motivo, o vicepresidente da Deputación Provincial de Lugo, Efrén Castro, acompañado do equipo de goberno local, era o encargado de inaugurar o recinto feiral. Diferentes produtos foron os que se puideron atopar neste mercado: roupa e calzado, mercería, complementos, bolsos e bichutería, libros, xogos, viño e licores, cafés e doces, cremas e aceites, mel, filloas, marmeladas, castañas e utensilios de cociña e decoración. Dentro das actividades organizadas neste concorrida feira estaba a visita do apalpador, chegado dende as montañas do Courel, acompañado do seu burrico, para animar sobre todo os máis cativos cos contos e historias deste personaxe. Para fomentar o interese polos oficios e pola artesanía, realizaron obradoiros gratuítos para os máis pequenos, un de decoración de pintura en madeira para Nadal e o outro de pulseiras de coiro personalizadas. E como non podía faltar a música, a charanga tradicional Benofán era encargada de poñer a animación musical, non só no recinto feiral, senón tamén nas tabernas da vila quiroguesa.